Este sábado en Castrelo de Miño se disputará el Campeonato Galego de Piraguismo K1 C1. Se O Campeonato Galego de Inverno eh para as modalidades de de K1 C1 e as categorías van a ser desde juvenil, senior eh para canoé. Eh aproximadamente hai cerca de 500 palistas. O percorrido vai ser eh de 5 km eh en tres voltas unha volta de de 2000 metros e logo dúas voltas de de 1500 metros. Eh, bueno, en principio esperemos contar cunha boa lámina de auga, parece ser que a previsión meteorolóxica que vai ser boa, eh, bueno, que saia ao mellor posible. Comezará às 10:30 da mañana e se prevé que finalice en torno ás 2:30 da tarde. Además de los propios competidores, también vendrán sus familias, con lo cual se acercarán a estas instalaciones unas 700 personas. Ourense é estratégica eh, pola súas láminas de auga, este caso co río Miño, e eh, a cantidad de regatas e eventos que vamos a realizar este ano, non? Aquí en Castelo de Miño volveremos en máis eh, competicións durante todo o ano, Acábanos de confirmar, fai un rato que tenemos tamén o Campeonato de España de maratón, de categoría cadete senior. Eh, xovinil e, e veterán que tamén é control selectivo para os campeonatos do, do mundo por lo tanto, eh, de Europa, aquí van a estar os mellores padexeiros